A Xunta impulsa a mellora da eficiencia enerxética do campo de fútbol de Porto do Son coa renovación das luminarias. O investimento de 60.000 euros foi financiado 100% polo goberno galego. O campo de fútbol Emilio García de Porto do Son conta xa con novos focos de iluminación. A Xunta invertiu no proxecto 60.000 euros que serven para mellorar a visibilidade do lugar e a eficiencia enerxética. Un aforro que reducirá o gasto nun 54% e que se suma a moitos outros proxectos neste eido por todo o termo municipal sonense. Moi ben polo aforro enerxético, que esa é a parte fundamental, que non estaba comentando sobre un 54 ou un 55%, e despois que funciona moi ben porque incluso para xogar aquí o fútbol, pois a luz é moito mellor que a que estaba, non? O precio que temos a luz, pois todo o aforro que temos, pois o invertimos en outras cousas, non? Pois vimos xa os últimos anos, en caldeiras de biomasa, pois xa levamos invertido 215.000 euros, que fixamos na Casa de Cultura de San Pedro, tamén a puxamos na Casa do Concello, fixámonos tamén no Colexio de Xuño, no Centro de Saúde de Porto do Son, no Colexio Santa Irene e por valor de 215.000 euros, vale? Despois en fotovoltaicas, esta que o fondo adicional, pero co INEGA, a través do INEGA, tamén fixemos na Casa do Concello, na piscina municipal, no Colexio de Santa Irene, e por valor de 62.374. Con esta intervención logrouse unha solución eficiente nos elementos de sustentación das luminarias nas torres xa existentes de 18 metros de altura, substituindo os 16 focos actuais de 2.000 vatios por 20 luminarias de tecnoloxía LED. Unha intervención financiada ao 100% pola Xunta de Galicia. O alcalde dicía que hai que axudar, bueno, é fácil axudar neste concello cando se presentan as ordes, as presentan con proxectos serios, sólidos, que fan que son axudas de concurrencia competitiva, bueno, podan acadar os máximos puntos e por eso poder ter esas subvencións, como neste caso. Neste caso, o proxecto que presentaron, como indicaba o alcalde, eran estas 4 torretas de 18 metros, bueno, cambiaron antigos focos que había, que eran 16 focos, por 20 que ahora son con enerxía, con luces LED. O importante desta axuda é unha orden de a Consellería de Presidencia, del Fondo Adicional al Fondo de Compensación Local. Supón así un aforro significativo para un concello como de Porto do Son, que precisa dos fondos para outras inversións como o Servizo de Asistencia ao Fogar. A colaboración entre municipios e Xunta foi outro punto a destacar pola delegada territorial, que salientou o bo traballo feito polo Executivo sonense. Dende a Xunta de Galicia o que queremos por unha banda é felicitar o alcalde, bueno, pues porque esos proxectos se vayan consolidando, que sexa un concello referente, ¿no?, en aforro enerxético, non só nesta comarca, senón tamén pues, na provincia da Coruña. Queremos animar, bueno, e sobre todo aproveitamos pues, os medios de comunicación de que aínda está aberto ese prazo ata o día 14 de abril, xa nos consta que o alcalde xa ten outro proxecto para presentar en esta nova anualidade, que son 5 millóns de euros, que poden solicitar pues, ata 60.000 euros,